Ola, soy Eusebio Fraga, xefe do Departamento de Administración e Xestión do IES Moreira Romana. Nos centros ofrecemos os ciclos de grado medio de Xestión Administrativa, de grado superior de Administración de Finanzas, de grado superior de Asistencia de Dirección. Todos eles duran 2 cursos académicos e ofrecen unha formación axeitada que se demanda no mercado laboral. Así mesmo, o alumnado poderá poñer en práctica a formación recibida, así como vivir unha primeira experiencia profesional grazas ao período en prácticas a desenvolver en empresas no último trimestre dos segundos cursos. Todos eles incluen formación en inglés e en todos eles se forma o alumnado no uso de diferentes aplicacións informáticas. Por lo tanto, as nosas aulas están totalmente equipadas informáticamente, dispoñendo cada alumno dun ordenador. O ciclo de grado medio de Xestión Administrativa forma o alumnado para auxiliar na realización de tarefas de carácter comercial, contable, financiero, fiscal e laboral. Así mesmo, o ciclo de grado superior de Administración e Finanzas tamén forma o alumnado na realización deste tipo de tarefas, pero acadando un maior grado de formación e para asumir un maior nivel de responsabilidade. Tamén salientar a interesante opción de cursar o ciclo de grado superior de Asistencia de Dirección, que centra o seu segundo curso en formar ao alumnado na realización de tarefas de organización e representación co fin de asistir á dirección dunha empresa ou calquera dos seus departamentos. Ademais, este ciclo tamén inclúe formación en francés. Por último, salientar que algúns dos ciclos que ofrecemos tamén se poderán cursar en régimen de adultos, en horario de nocturno ou en régimen semipresencial ou distancia. Penso que a formación profesional no noso país son uns estudios de calidade, de prestixio, é unha opción moi xeitada, pero que non se incorpore da maneira máis rápida ao mercado laboral.